Tentar ser claro e conciso. Esta é unha iniciativa na que pedimos o cese da Secretaria Xeral da Ordenación Territorial e Urbanismo, a señora Encarnación Rivas. Vou comenzar por describir os feitos polos cales nos solicitamos este cese. Primeiro, na súa etapa na presidencia da Xerencia Municipal de Urbanismo de Sanxenxo, concedeu unha licencia para un bloque de vivendas cando os terrenos non tiñan condición de solar por non ter acceso a vial público. Dita licenza foi declarada nula reiteradamente e confirmada recientemente a súa nulidade por vía judicial. Foi no ano 2009 cando se anula a resolución da concesión de dita licencia por ser a súa concesión contraria á legalidade. No ano 2010, o Tribunal Superior de Justicia de Galicia desestima o recurso de apelación interposto polo Concello de Sanxenxo. Ademais, mediante orde da Consellería de Medio Ambiente e Infraestructuras, de 1 de abril de 2013, apróbase a modificación puntual número 2 do Peixón de Sanxenxo, publicada no DOGA 17/4/2003 e no BOP 17/4/2003. Faise esta modificación puntual despois da confirmación judicial da nulidade da licencia e despois de que se constate a imposibilidade de, co planeamento vixente, legalizada. Encarnación Rivas, como secretaria xeral de Ordenación Territorial e Urbanismo, é personalmente que se encarga de llevar esta proposta de aprobación de modificación puntual co único obxecto de legalizar a súa ilegalidade. Está imputada a señora Encarnación Rivas, ademais, polo delito de prevaricación en relación co expediente desta licencia cando exercía de presidenta da Xerencia de Urbanismo de Sanxenxo. Consta tamén neste período a participación de Encarnación Rivas na súa etapa en Sanxenxo noutros expedientes urbanísticos que derivaron anulacións judiciais de actos e acordos municipais, polos que están, entre outros, imputadas 15 persoas, técnicos e responsables políticos. Unha avalancha de xuicios que acaban case sempre igual o Concello de Sanxenxo pagando pola responsabilidade patrimonial das decisións tomadas polos sucesivos responsables, entre eles a señora Encarnación Rivas. E hai que decirles aos galegos e as galegas que esta señora é a máxima responsable de que se executen os acordos en materia de urbanismo do goberno da Xunta e é a presidenta nada máis e nada menos que da Axencia da Protección da Legalidade Urbanística. A presidenta da Axencia da Protección da Legalidade Urbanística con estes feitos detrás. Nos creemos que a señora Encarnación Rivas debe ser cesada, independentemente das responsabilidades penais, porque nos países democráticos existen as responsabilidades políticas, porque hai que ter legitimidade para poder aplicar as leis e facerlas aplicar aos cidadáns. Porque con estes antecedentes non pode ser a presidenta de algo que se chame a Axencia para a Protección da Legalidade Urbanística, porque ampara o modelo de feitos consumados tan xeralizado no urbanismo deste país, porque hoxe é máis necesaria que nunca a ética na política, porque hoxe é máis necesaria que nunca a exemplaridade e a decencia na política. Estamos a redactar unha nova lei do solo, donde a todo mundo se echa a boca falando de disciplina urbanística, de ordenación, de sostenibilidade, de racionalidade. Con que autoridade, tendo responsables políticos como este, llevamos a decir aos cidadáns que cumplan coa disciplina urbanística? Como? Se hai de encima, co planeamento que eles mismos redactaron, non lles chega, cando se declara nulo porque é ilegal, modifica o planeamento para adaptarlo, para facelo legal. Esa é o que ven os cidadáns e o espello onde se teñen que mirar os cidadáns. En un país democrático, en calquer país democrático europeo, vostedes saben, non duraría ningún minuto máis neste posto. Porque con decisións, nun sentido ou noutro, de cesada ou de mantela no cargo, estamos establecendo o listón da calidade da nosa democracia, que actualmente, como reflexan as enquisas de opinión, está polo chan. O Partido Popular apela a que, mentre non se produza unha resolución judicial condenatoria, non hai ningún tipo de responsabilidade, o que equivale a decir que non hai responsabilidade política sen responsabilidade penal,
que vale tanto como afirmar que solo existe a responsabilidades penales, no hay responsabilidades políticas. Las responsabilidades políticas, señores del Partido Popular, no necesitan una condena penal, sino sinceramente evidencia de un comportamiento alleno a mínima honorabilidad, imparcialidad y respeto o de todos. Por eso, cuando parece evidenciado que la secretaria será de intervenir en distintos momentos, no para hacer que se cumpla el principio de igualdad ante la ley, ni para hacer que quien vía reiteradamente incumpliendo las normas fuera objeto de los oportunos expedientes sancionadores, y sanciones, y que se ejecutaran las sanciones, que en este país nunca ocurre, cuando todo esto ocurre, aquí fijamos o listón la calidad de la nuestra democracia. Y los expertos coinciden, tenemos una democracia de baixa calidad, pues eso, tenemos una democracia de baixa calidad, porque aquí pasan cosas como esta, que el Partido Popular mantiene a esta señora no seu cargo cuando no tiene condiciones políticas, éticas ni morales para ostentarlo. O político debe mantener viva a chama de la confianza, si no, el sistema no funciona, dicen estos expertos. Pues ahí queda eso, como Partido Popular, como partido mayoritario, va a establecerlos, junto con otras decisiones, o listón de calidad democrática que tenemos en este país, de ustedes depende.